Aquí estades, toda a vila buscándoos. Onde andabades? Papá, te fomos en barco buscar o que faltaba do cancioneiro para axudar a sandar a árbore, e a viaxe foi un pouco máis longa do agardado. Esa maior, Xela, tiñas que ser máis responsable. Estamos moi amolados con vos. Xa pensamos que fora ese condenado de domingo que vos fixera algo. Pois sí que aliamos un poquiño, sí. Meus pais vanme matar. Por mí non creo que se preocupen moito na pousada. Meu acorde maior, pero onde estabades? Paio polo que máis queiras, non me deas estes sustos. A árbore morre, aparece ese malnacido de domingo e encima vos desaparecedes. Case morro co desgusto. Estades todos castigados. Veña, Xela, tira para a granxa. Isto de estar castigados é horrible. Non sabemos nada de domingo. Din que a cabana leva días coa porta aberta. Agora que me empezaba a caer ben... Xela, tes ben guardado o cancioneiro de Meredith? Sí, aí ven Moz. Ben, como sabedes, as cousas están complicadas na vila. As plantas están morrendo, os animais fuxiron. Se cadra teremos que buscar outro lugar no que vivir. Moz, resulta que falando de outras vilas, hai un mapa... Se cadra poderíamos visitar esas vilas... De que mapa me falas, neniña? Shhh. Nada, é que é un mapa dun conto. Seguro que inventado, pero gustaríame coñecer outros lugares. En fin, mentres estamos aquí, seguiremos estudando. A música sempre será a solución. Así que hoxe imos ver o último tipo de instrumentos que vos faltan por coñecer. Xa vimos os de percusión, que se tocan golpeando, entrechocando, fretando e sacudindo. Os de vento, que se tocan meténdolles aire ou soprando. E agora tocan os de corda. Os instrumentos de corda soan cando lles facemos vibrar unha ou máis cordas. Estas vibracións resoan nunha caixa. Sabedes que iso son? Unha guitarra. Non, ese é o meu instrumento favorito. Ben, por fin unha que me sai antes que Irín. É un ukelele. Moi ben, Alán. É porque soa o ukelele. Pois cando lle damos as cordas soa. Vale, pero entón, esta caixa que ten dentro para que serve? Só para ter mar das cordas? Non, é como un altofalante. Canto máis grande sexa, máis se escoitan as cordas, que resoan nelas. Claro, as cordas soarían moi baixiño. Entón, coa caixa, escoitanse mellor. E canto tempo soan? Un pouquiño. Pero por que paran de soar? Porque as cordas paran de moverse. Raro era que non falaras. Exacto. Cando lle damos as cordas, estas comezan a moverse, a vibrar. Cando pasa un ratiño, paran de vibrar e tamén paran de soar. Tamén podemos poñer a man enriba das cordas para que paren de soar. Os instrumentos de percusión e vento distinguímolos polo seu material e pola forma de tocalos, fritalos, sacudilos, sopralos. No caso dos de corda, como son casi todos de madeira, distinguirémolos só pola forma en que se tocan. Segundo a forma en que se tocan, en que se fan vibrar as cordas, distinguimos tres tipos: corda pulsada, pulsando, beliscando ou punteando a corda, como a guitarra ou o ukelele; corda fretada, fretando cun arco ou con outro método, como o violín ou o contrabaixo, que é como un violín super grande; e de corda percutida, dando golpes nas cordas, como o piano ou o clavecín. Imos ver entón como soan estes que temos aquí. Vai, o piano soa así. A guitarra, o ukelele, o violín, e a arpa, que é de corda pulsada como a guitarra e o ukelele. Ben, entón agora pechade os ollos, tocarei un instrumento destes e teredes que vir aquí sinalar calé. Escoitade. Cal toquei.
ben, escoitade. Cale toquei. Moi ben. Escoitade. Cale toquei. Moi ben. Escoitade. Cale toquei. Moi ben. E faltoume por tocar o piano, pero xa sabedes de sobra como soa. Vale, pois marcho que teño moito que facer. Xela, díxome Stravinsky que foses a velo ao taller, que é importante. Veña, boa tarde e bo traballo. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Boas, veredes, estou a facer un último plan desesperado. Vou construir unha serie de instrumentos de diferentes tipos para facer un concerto na árbore. Eu ainda confío en poder axudala, pero son moi necesarios os álbumes de instrumentos de vento e de corda. Acordades vos dos paxarracos que me entraron no taller? Pois resulta que tamén me levaron o álbum de vento e o de corda. Sei que sodes quen de conseguir os cromos, e por iso vos encargo esta misión. Se o logrades, regalareivos unha flauta ou un ukelele. Seguro que vos encantaría ter estes instrumentos. Ademais de permitir tocar con eles, teñen grandes poderes. A flauta permite disipar a brétema. Se hai néboa, tocádea e desaparecerá. O ukelele serve para controlar as correntes perigosas. É perfecto para navegar. Un paxaro díxome que estades empezando a collerlle gusto a iso de ser mariñeiros, non si? Pois mirade, aquí tedes os 2 álbumes en branco, así que xa sabedes, a buscar cromos. Pero onde temos que buscar? Pois a ver, no camiño que vai a Granxa, se cruzades o río, hai unha ponte que leva a un bosque, o Bosque Real. Din que moitos paxaros fuxiron ali, e igual ata máis lonxe, ata as illas que hai alá no río ao sur. O arquipélago de Nebulosa lle chaman. Se cadra, o que me levou os libros esparexeu por ali as súas páxinas e os cromos dos instrumentos. Tamén din que viron algún preto do lago onde está a árbore. Ali hai unha cova. Deberíades ir botar unha ollada en todos estes lugares. Ui, que leria. Pero como imos saber chegar? A ver, tomade este mapa tamén. Marqueivos cunha cruz os lugares nos que poden estar. Levades os 2 álbumes e o mapa na mochila. Cando teñades algún dos álbumes completos, ou os 2, volvedes por aquí. Esquerda, Praza da Vila, Templo, Casa de Goberno. Dereita, Casa do Artesán, Escola da Arte, Taller do Ferreiro. Esta é a arpa, é de corda pulsada. Tócase premendo ou beliscando as cordas cos dedos ou cunha púa.
Cun pico poderías maquizar esta rocha para poder pasar. Vou coller o pico. Vou guardar o pico na mochila. Este é o trombón, tócase soprando e é de vento metal.
pico. Vou guardar o pico na mochila. Esta é a gaita. Tócase soprando e é de vento madeira. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde.